Boas noites. Empezamos co pleno ordinario do día 26 de novembro de 2025. Empezamos co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión anterior, que é do 29 de outubro. Alguna cuestión para acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobarse por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é a aprobación se procede da modificación da política de seguridade do Concello de Vedra aprobada polo Pleno en sesión ordinaria celebrada o 24 do 4 de 2024. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de novembro de 2025. Se me está escrito con trinca. A Lei 39 de 2015 de 1 de outubro do Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas e a 40 de 2015 de 1 de outubro do Réxime Xurídico do Sector Público establecen a necesidade de aprobar unha política de seguridade na utilización de medios electrónicos no ámbito de actuación do sector público. O Regulamento 679/2016 do Parlamento Europeo e do Consello do 17 de abril relativo á protección das persoas físicas no que respecta ao tratamento de datos persoais e a Lei Orgánica 3/2018 do 5 de decembro de protección de datos e garantía dos dereitos digitais establecen a necesidade de adoptar medidas de seguridade técnicas e organizativas e que no caso do sector público en xeral son derivadas da disposición adicional primeira da citada Lei Orgánica as medidas previstas no Esquema Nacional de Seguridade. En aplicación do Real Decreto 311/2022 do 3 de maio, polo que se regula o Esquema Nacional de Seguridade, é obriga do Concello a protección da información tratada e os servizos prestados, polo que debe implantar unha serie de medidas de seguridade que se aplicarán tanto no marco organizativo como no operacional e de protección, entre as que se atopa a aprobación da Política de Seguridade da Información. Este Concello, con data 24 de marzo de 2023, solicitou a cesión á Oficina Técnica de Ciberseguridade Provincial. Con data 24 de abril de 2024, o Pleno do Concello acordou aprobar a Política de Seguridade do Concello de Vedra, publicándose o seu contido no Boletín Oficial da Provincia número 8524 do 2 de maio e na sede electrónica municipal. A proposta da Oficina Técnica de Ciberseguridade Provincial proponse ao Pleno. Primeiro, modificar a Política de Seguridade do Concello de Vedra, aprobada polo Pleno en sesión ordinaria celebrada o 24 de abril de 2024, nos seus apartados 4, normativa, 6, modelo de gobernanza e 7, protección de datos, quedando redactados como figura no anexo 1. Segundo, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e na sede electrónica municipal. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, coa abstención do BNG, informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión en relación a isto? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobarse por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que é acordo se procede sobre a moción do BNG relativa á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de novembro de 2025. Dase conta da citada moción presentada polo Grupo Municipal do BNG, no que expoñen que durante o ano 2025 se cumpriron 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista aprobada en 2017, que foi pionera e vanguardista a nivel europeo. Dende entón, e grazas á mobilización feminista e aos esforzos de distintos colectivos, houve melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Se ben non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galicia sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servizos públicos durante as crises económicas. Así, moitos aspectos recollidos na lei non son unha realidade. As axudas económicas son aínda menores as aprobadas hai case 2 décadas. Non existe unha axuda periódica que inclúa as vítimas de violencia sexual. No ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo sexual
Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazo ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. Segundo o informe do Consello de Contas de Galicia deste verán, no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2018-2022, a Xunta só destina a prevención un 3% dos recursos. Ademais, sinala o recorte de persoal e a falta de construción dun sistema público e directo de atención ás vítimas, de maneira que o Goberno galego foi descasando funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando, como acontece cos centros de acollida das vítimas de violencia de xénero, que son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas, agás o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero, que é un centro propio. Durante o ano 2025, tamén se cumpriron 30 anos da Declaración de Beijing, pola que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz, e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Nun contexto de avance e normalización das posicións negacionistas, que coincide coa defensa ultraliberal do baleirado dos servizos públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servizos públicos. Hai que denunciar de forma clara e directa que cuestionar violencia machista é violencia machista e que privatizar e desmantelar os servizos públicos resta capacidade na loita pola igualdade e contra a violencia machista. No ano 2024 foron asasinadas 5 mulleres en Galicia. Hoxe hai máis de 6.000 casos activos en Vigogén e que no vai do ano houve varios feminicidios e intentos de feminicidio en Galicia. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita a Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero da Comunidade Autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e, singularmente, pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. Segundo, impulsar un novo regulamentario orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega do CIN, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación de ratios mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa, como mínimo, de todo o persoal que sexa obligatorio para a acreditación do CIN. Terceiro, reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar para a prestación deste servizo con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. A Comisión de Asuntos Xerais, coa abstención do PP e do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Bueno, esta é unha moción que traemos, unha moción de partido, que nos parece moi importante polos aspectos que indica. Solo resaltar, por exemplo, eso, que na lei que galega, que xa ten 18 anos, se indicaba que se garantía a atención psicolóxica na atención primaria, que o cal, hoxe en día, aínda non é unha realidade. As axudas económicas, hoxe en día, son menores as aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre, nin o mudo que houbo neste tipo de violencia. Ademais, eu creo que a violencia machista está cada vez máis en auxe por desgraza e, ademais, hai un repunte entre a xente nova. Por tanto, hai que facer unhas modificacións e creo que estaría interesante que se fixera unha valoración desta moción para que a Xunta tamén, a súa vez, valore
estes mudos. Simplemente eso. Bueno, a verdad que nos sorprende un pouco a moción porque é a norma habitual neste tipo de días señalados, como se fixemos tamén este ano, bueno, pois apoiar de forma unánime pois as declaracións institucionais, non? E non ter mocións de partido. Perdón, pero a declaración institucional nos apoiamos, non? Sí, bueno, e estáis en todo o dereito lexítimo de presentar esta moción. Eu non discuto eso, pero digo que nos sorprende precisamente porque sempre tuvemos todos esa forma de actuar donde, e ademais, para evitar problemas, e aparte porque é lógico, hai unha entidade que é a FEGAN, que non preside o BP, prácticamente, que preside o PSG e o BNG, e apoiamos sempre esas declaracións da FEGAN que son apoiadas por unanimidade, non? E que este ano tamén a traemos aquí, que curiosamente, unha das reivindicacións que vostedes falan, pois, bueno, pois a propia declaración da FEGAN está aquí, que condenamos cada acto, cada persoa, tamén a quen nega, minimiza ou justifica a existencia desta violencia, que é unha das cousas que vostedes señalan, porque evidentemente leome as declaracións, e leome as mocións, por tanto, é algo que xa está na propia declaración institucional. Como digo, vostedes son, evidentemente, están no seu lexítimo dereito de presentala, pero nos creemos que esta, no fondo, a moción non deixa de ser a moción que o que pretende desgastar e atacar directamente a Xunta de Galicia. O sea, palabras llanas, para poñer a parir a Xunta de Galicia. Evidentemente non nos pide axuda para iso. De feito, nós, nese aspecto, vamos a ser coherentes. Nós tamén temos unha moción de partido. Temos unha moción de partido con motivo da conmemoración do 25N. Efectivamente, tamén para poñer a parir ao Goberno do Estado, e a Sánchez. Co tema das pulseiras, etc. E non o vamos a facer, ni siquiera vamos a facer, a pesar de presentar vostedes a súa, porque, bueno, nos neste aspecto vamos a manter na posición de, oye, apoiamos a declaración institucional, vamos todos unidos, e isto deixámoslo para outras instancias, non? Dito eso, en preámbulo, tamén non a vamos a apoiar porque, a máis, fan unhas reivindicacións que creo que basicamente falan de o incremento de personal, incremento de orzamento destinado a prevención e sensibilización no punto primeiro, no punto segundo, impulsar un novo marco regulamentario orzamental en relación ao tema dos CIS, non? E eu creo que eso ahora mesmo xa está previsto no 2026 e xa se está facendo, como ahora direi, non? Eu creo que acusar a Xunta de Galicia, que goberna o noso mesmo partido, de non ter ese compromiso ca erradicación da violencia, pois non é xusto, non? A parte da normativa, como ben falaba, da Lei de Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero, da Lei de Igualdade de Galicia ou da Lei de Acoso e Violencia Digital, ese compromiso vai máis alá de todo isto, non? Vai en que, para o ano 26, pois nos orzamentos a este eido concreto da violencia superarán os 24 millóns de euros, que combinado con toda a política de igualdade que están íntimamente unidas, con máis de 28 millóns de euros fan en total sobre 53 millóns de euros dedicado a neste eido, non? Un incremento de fondos, que é unha das cousas que vostedes piden na moción, que permite non só manter os recursos e servicios de prestación, sino precisamente reforzalos e ampliálos, non? E ampliálos tamén con axudas directas e periódicas a vítimas de violencia de xénero, que ofrece, por certo, a Xunta en exclusiva, así como axudas de pago único ás vítimas, axudas para darlle unha solución habitacional, axudas para a súa inserción laboral, axudas de asistencia psicolóxica e asistencia xurídica gratuita, etc. Ademais, que a creación deses 5 centros de crise 24 horas nos complexos sanitarios de Santiago, Ferrol, Lugo, Ourense e Vigo, que ofrecen servicios de atención psicolóxica, tamén xurídica social, de apoio e asistencia ás vítimas, familiares e persoas ao seu entorno, e incluyen información telefónica presencial as 24 horas do día, todos os días do ano. Pero hai outro punto, que vostedes falan tamén do CIN,
que a Xunta xa este ano xa puso en marcha ese plan integral de actuación para a renovación e impulso do Orcín de Galicia, o cual xa non ten sentido ese segundo punto porque xa está en marcha esa renovación e actualización e millora, non? E é certo que os CIN, os Centros de Información a Muller, fan unha labor fundamental, é moi importante, non? E está ben que ahora no pleno digamos unha serie de datos que creo que son importantes, porque no territorio galego hai 84 CINs que dan servicio a 200 concellos, non? E proporcionase unha atención integral e de proximidade a máis de 16.700 persoas cada ano. E, curiosamente, neste ano 2025 tamén se incrementaron os fondos destinados aos CIN e, en concreto, para melloras deses CIN, máis de 770.000 euros. Como digo, xa este ano se puso en marcha o Plan Integral de Actuación para a Renovación e Impulso do Orcín de Galicia e, por iso, tamén incrementouse este ano o apoio económico anual da Xunta nun 30%, non? Superando os 6,5 millóns de euros. E, repito, a Xunta é claramente consciente da prioridade do traballo das profesionais do CIN. Por iso tamén, xa no 2024, destinouse máis de 5 millóns para o pago de persoal, a formación de profesionais, accións de promoción da igualdade e prevención da violencia de xénero e para obras de mellora das instalacións. E a Xunta, consciente deso, seguirá, como nos consta, ampliando o seu apoio co objetivo de mellorar as condicións laborais das profesionais e a atención que se ofrece desde cada un dos centros. Pero, a máis, nesa transversalidade, a Xunta colabora estreitamente cos que están máis preto, como son os concellos e outras entidades, non? E así está a rede de entidades locais contra a violencia de xénero, con 224 municipios e mancomunidades adheridos. En ese marco se teñen constituído xa 112 mesas locais de coordinación, se traballa conjuntamente coas universidades galegas. Por outro lado, este ano tamén aprobouse o protocolo contra as agresións sexuais e LGTBI fóbicas nos espacios de lecer nocturnos, xa que falaba usted, efectivamente, da xente xoven, precisamente co objetivo de potenciar a cultura de tolerancia cero ante calquer agresión discriminatoria nestes espacios. E no ámbito educativo, que é fundamental, destacan tamén as accións que se desenvolveron co Plan Proxecta, que é chamado NRSI, e tamén destacar a labor dos centros Quérote Máis, da relación e traballo conxunto entre os centros Quérote Máis os dinamizadores de xuventude, precisamente, dos espacios xovens, un proxecto pioneiro na España de xornadas en colexios con vítimas reais de violencia de xénero, etc. E falando tamén de xuventude e de grandes aglomeracións de xóvenes, pois tamén se iniciou o proxecto piloto para a promoción da igualdade e Punto Lila e Arco da Vella dos grandes concertos que se celebraban en Galicia. Por tanto, eu creo que o compromiso deste partido e o compromiso da Xunta de Galicia para eliminar esta lacra é claro, que se incrementan os fondos, obviamente, sempre queremos máis e nunca chegarán, iso é evidente, sempre, en calquer cousa, en sanidade, en educación, en prevención, no que iramos sempre nunca chegarán os fondos, sempre queremos máis, pero eu creo que o camiño é correcto, se incrementan eses fondos, como digo, se estableceu xa o plan de millora en relación aos CIN e fíjese, todos estes datos conlevan a que precisamente Galicia é a segunda comunidade autónoma, a segunda con menos violencia de xénero en España e a cuarta con menos violencia sexual de España. Eu creo que queda por facer, por suposto, pero creo que se está facendo moito tamén. Pois aí adianto, como entendemos que a moción basicamente é unha moción, e repito, e perdonen a expresión, para poñer para a Xunta, pois por iso non a vamos a apoiar. Nada, unha reflexión breve. Simplemente nos creemos que un tema tan importante como este non é para ser partidista, debemos remar todos xuntos. Se non vamos xuntos, a cousa vai mal. Que a Xunta está facendo cousas, estamos de acordo. Que se deberían facer moitas máis, tamén, como en todas as cousas, pero, sinceramente, unha moción partidista deste tema non acabamos de ver. Teño unha consulta rápida. Na FEM, non é vostede voceiro da FEM?
Non é vostede voceiro da Federación Española de Municipios e Provincias? Bueno, sí, efectivamente, sí. Vamos, pode falar no idioma que lle apeteza, dá igual. Mira unha cousa, sí, vocal, perdón. Mira unha cousa, aprobaron ao final a 13 de novembro non tiñan aprobada, que vostede se rasga as vestiduras que tiveron uns problemazos para aprobala, declararon, fixeron unha declaración de mínimos. Sí, Se recorda por que foi o motivo? Mire, eu, desde Porque logo... levaron ustedes unha historia sobre as pulseritas pero que nos querían traer agora tamén. Sí, perfectamente. Pero fíjese se son coherente que eu sendo vocal da FEN non trouxen aquí a moción da FEN. Trouxen aquí a moción da... No, pero isto é importante. Trouxen aquí a moción da FEN. Aprobaron algo vostedes? Como? Aprobaron ao final. Aprobouse ao final. Aprobouse unha moción presentada polo Partido Popular. Ya. Por primeira vez sin unanimidade, verdad? Sí, efectivamente. Te rascas a vestiduras, o sea, aquí porque traemos unha moción. Estamos amañados, hombre. Estamos ben. Aquí de listos todos. Falo de coherencia. Non, si, coherente é aprobar unha moción en minoría, por primeira vez na historia sin unanimidade, na Federación Española de Municipios e Provincias, na que vostede... Estou dicindo que a coherencia miña é que, sendo vocal da FEN, traigo aquí a declaración aprobada por unanimidade pola FEGAN, non da FEN. Si trouxera da FEN, me podría dicir eso, pero non a trouxen. Mira, eu te compro ese discurso se non houbera desfeito, é dicir, se a mí non me cuentas e se non te rasgas as vestiduras aquí cando ves con ese discurso, podería entendelo e non teria ningún problema. Pero, hombre, non veñas con esa historia se fai nos días montachedes un pollo político, puramente político, a nivel de todo o Estado, pero está desde cachondeo, hombre. É dicir, discute, se queres discutir de política, pero non me veñas rasgándote as vestiduras porque primeira vez, non sei que, se acabades de facer o mesmo vos fai 13 días. Pior todavía, que vos sí que é unha actividade... Bueno, outra cousa, volvemos ao mesmo. Eu, cando se me mandou a declaración da FEGAN, dixen que se aprobaba sin ningún, o sea, que se levaba sin ningún problema. Outra cousa é unha moción para solicitar máis axudas, non quere dicir que non estea, perdón, pero aquí cada un pode traer as mocións que considera oportuno, tanto sean de partido como... Efectivamente, eu non puxen en duda eso. Non é, volvemos a perdoar, pero non é cousas... Eu creo que todo o que se trae aquí é trascendental. Da igual sobre que tema, e da igual que sea unha moción de partido como propia. Ter un debate sobre se necesitamos máis medios en certas cousas non ten nada que ver cunha declaración institucional sobre un tema no que considero e espero que aquí os 13 concelleiros e concelleiras estemos de acordo. De acordo? Xa empezando por aí. Entón, a min este discurso, bueno, non yo compro. Se quere votar en contra, pareceme perfecto. Agora, decir que sea un tema do que non se pode discutir, non compro. Eu non dixen que non se pode discutir. Eu dixen que me sorprendeu. Non que non se pode discutir. E, ademais, despois de dicir que me sorprendeu, dixen que ustedes están perfectamente legitimados en o seu dereito de traerla e discutila. Efectivamente. Por tanto, non confundamos os términos. En relación, e o último que decía Fou, na miña coherencia, dixen, tamén podía traer a moción esa, e non a troio. Non a traio. Pero, bueno, se queren falar de política nacional, falamos de política nacional, porque todos estamos en algún partido, os tres estamos aquí. Que estaremos de acordo non con cosas que fan os partidos nos outros lugares. Pero a nosa coherencia tamén se mide como nós facemos aquí. E dixenlle, como temos feito noutras veces, cando ustedes ten unha opción de partido deste tipo, nos temos a nosa, rechazamos a súa e nos aprobamos a nosa. Pero hoxe non o vou facer. Precisamente, e dixen, nin saquei aquí o tema das pulseiras, nin fago política nacional deste tema. Acabo de decir que este tema aburreme xa sobremanera discutir con vostedes moitas veces. Non hai máis, eu creo que me entendeches perfectamente. Sí, é como creo que teño dereito, efectivamente, como creo que teño dereito a cerrar a palabra, que ti tamén non entendeches a mí. Entón, bueno, pois pasamos a votar. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Pois recházase con 3 votos a favor do BNG, 8 votos en contra do PP e 2 abstencións do PSDG-PSOE.
pasamos ao cuarto punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Na vía de Yolanda, que solicitaba revisar a analítica de contaminantes feita ás aguas de vecinos a Miguel Sandón. Non sei se viñeches, creo que están a... Obviamente aquí traballamos e ainda non podemos vir. Pero xa dixemos... Mañán pola mañán, antes das 10, ou se consigo chegar. No, a ver, nos, creo que transmitimos que se podía Sí, vir sí, un día pola tarde, sí. que aquí moitas veces está a Mercedes, todo eu pola tarde, non hai ningún problema, O sea, que podes decir, oye, o tal día pola tarde non hai ningún problema, Vale. Sí, temos pendentes. Non, teño mañán a ver se consigo chegar antes das... Pero insisto, o sea, CMD no Politécnico... dixemos, precisamente, que non hai ningún problema, o sea, polas tardes estamos moitísimas veces, nós por aquí, e non, a mesa a horas moi diferentes, nada, de dicir, oye, vamos tal día pola tarde, xa está, de acordo, non hai problema. Logo preguntabas como está o do patio con el Sanxián, despois da catástrofe onde ceo, porque un patio que leva un ano feito precisa 100.000 euros a maiores, que... Sigo dicindo, non? Aí temos unha discusión tecnolóxica. É o parque infantil, non o patio do colexio. O parque infantil de Sanxián está operativo, plenamente operativo, e, basicamente, o que se atoparon foron deficiencias graves en 2 dos 3 tobogáns, que é o que supuso, basicamente, así todo o coste, que hubo que sustituir os dous tobogáns. Vale. Pregunta se nas fin de semana poden chamar os veciños de Vedra ao refugio de Mando para a recollida de animais. Non, non está previsto. Pregunta cantos e cal é o horario de máxima afluencia dos usuarios da Biblioteca Municipal. Bueno, según o Bibliotecario Archivador, pois son martes e xoves de 4:15 a 5:40. E a media semanal son de 30 personas. E a de maior afluencia durante os días lectivos do curso escolar. Despois, Begoña, que parte do post 2024 queda por executar? Pois só quedan unha parte da obra de Agua San Miguel, que son sobre uns 15.000 euros, que é xusto o paso ali da ponte da autopista. Vale, é o único que queda do 2024. E creo que debemos ser dos poucos concellos da Coruña que nos ter liquidado casi prácticamente o 2024. E en que fase está o centro de día? Mira, nós presentamos o proxecto na Xunta de Galicia, tuvo a reunión ca conselleira, falamos tamén co presidente, pola financiación, obviamente, bueno, e o que estamos pendientes de poder firmar un convenio a mellor brevedade posible. De acordo? Entón, se pode, obviamente, estamos seguros que vamos ser capaces de firmar ao largo do ano 2026, vamos intentar que sea o máis pronto posible. Vale? Pero xa teño un proxecto e xa temos as reunións ca conselleira e co presidente. De acordo? E a forma participativa é a través dun convenio, similar ao tema do centro de saúde. Vale? As obras creo van sobre, recordo máis, sobre 600.000 euros, máis ou menos. E agora pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Bueno, teño dúas preguntas. Bueno, a primeira das preguntas é para Costa Carneiro. Fagolle unha pequena introducción. A lei 5 de 2024 de 27 de decembro, medidas fiscais administrativas para Galicia, no seu artigo 40 establece que os ratios máximos segundo o ciclo de educación infantil e de primaria redúcense de 25 a 20 alumnos por aula de xeito progresivo, teóricamente, e iniciase en sexto de infantil. En casos excepcionais, bueno, se permiten admitir hasta 25 alumnos. No CEIP de Vedra, o que vostede forma parte do Consello Escolar, no último ano de educación infantil existe unha ratio derivada de diagnose de TDAH, TDAH, TEA de 27 nenos. O último neno recoñeceuse a semana pasada, diagnosticado, por tanto, sube de 26 a 27 nenos. Independentemente de que a obrigatoriedade de 20 alumnos aula estea prevista para o ano lectivo 26-27, con unha ratio de 27 alumnos, en sexto de infantil supón, en palabras do Sindicato de Educación mayoritario do país, un flagrante incumprimento
un flagrante incumprimento da legislación vixente. A solución aportada pola Consellería pues, ven sendo delirante, é dicir, onde se necesita un especialista en pedagogía terapéutica e desdobres, a Consellería envía medio profesor compartido, vale? Medio profesor de infantil que está compartido con outro centro. Tendo en conta que vostede, señor Costa, participou, estivo na Consellería moito tempo, forma parte do Consello Escolar do Centro. As preguntas son, parece a vostede normal a situación na que está o ciclo infantil no CID de Vedra, independientemente de que en outros centros aconteza o mesmo, importa non bledo, estou falando de Vedra. De verdad que vostedes non poden facer nada, é dicir, todas as amizades que teñen presidente comendo en Santa Cruz e tal, non hai nada que podan facer. Dentro do BNG de Vedra exiximos que sen demora o Concello de Vedra solicite e consiga que se asigne ao CID de Vedra un mestre ou mestra con especialidade de pedagogía terapéutica, educación especial e os desdobres que correspondan. Esta é a primeira. O segundo ten que ver co transporte igual do colexio. Volvemos a ter serios problemas con Monbús. Son as consecuencias da súa política a nivel da Consellería e vostedes son parte do problema porque formaron parte del. Bueno, temos problemas, temos a calidade de transporte dos propios autobuses, os atrasos, velocidades elevadas para chegar a tempo, alumnos que teñen que esperar 20 minutos á chegada do transporte, fartos de que cando amañan unha cousa aparezca outra por outro lado. Solicitamos que poñan solución a esta penuria que vamos a nos padecendo, froita da desfeita que vostedes menos planificaron. Solicitamos que dean solución de maneira inmediata. Dende o BNG facemos responsable ao alcalde de calquera incidente derivado dos excesos de velocidade nas liñas de transporte escolar. Da mesma maneira, eu teño aquí un listado de incidencias de autobuses dende 8 de setembro ao 20 de outubro. Bueno, solicitamos ou exiximos que presente este listado de incidencias recollidas ante a Dirección Xeral de Transportes e que fagan un seguimento das mesmas. O listado de incidencias viñamos falando total, non sei se ler as enteiras unha detrás de outra para que se descaiga a cara de vergoña, pero é un delirio. É dicir, 9 de setembro, o autobús que debía facer a liña XG 807.037 Vilapedre Paradela, 2 no horario de saída, non conta coas prazas suficientes. 12 de setembro, o autobús que debía facer a liña Vilapedre Paradela chegou no horario de saída con máis de 20 minutos de retraso. 17 de setembro, chámame dende Monbús para informar que a liña Pazos Caldelas tivo un problema e van mandar 2 coches diferentes, xa que non collen todos os rapaces. Chegan en tempo suficiente ao centro porque non supón ningún problema. Vale, o 18 de setembro, o autobús que debería facer a liña Volteiro-Ponte no horario de saída non conta coas prazas suficientes, sendo en algúns nenos transportados polas súas propias familias. Chegaron tarde os autobuses que deberían facer a liña Trasarís-Trove, Terrón-Gándara, Vilapedre Paradela. 26 de setembro, 30 de setembro, 3 de outubro, 10 de outubro, 14 de outubro, 15 de outubro, 16 de outubro, 17 de outubro, 22 de outubro, 5 de novembro, 6 de novembro, 7 de novembro, 10 de novembro, 13 de novembro, 14 de novembro, 15 de novembro, 17 de novembro, 19 de novembro, 20 de novembro, 21, 27 de novembro. Non recolle todas aquelas incidencias, de feito, houbo en varias ocasións que o alumnado, bueno, e sigue. Pero vos lle parece normal isto? De verdad que isto é normal. E levamos así 2 ou 3 anos, isto é normal. Isto é todo o que teñen que decir vostedes. Exiximos que collan estas incidencias, me imagino que o señor Costa Carneiro ten que telas, como representante do Concello no Consello Escolar, que as entreguen na Dirección Xeral de Transporte rexistradas. Queremos ver aquí no próximo pleno o rexistro de entrada e queremos que faga un seguimento das mesmas. É un cachondeo, é un cachondeo. Xa está. Acabei, Sí. Quedaron sin palabras, observo. Pues nada, moitas gracias, boas noites.